Un auténtico placer estar de nuevo con esta miña amiga Calpurnia Rochinoua. Encantadísima de volver a verte, querida. Igualmente. Bueno, hoxe, para presentarnos un libro aquí no Ateneo, Diagnóstico Poético. Bueno, de que vai isto, Rochi? Bueno, isto é un pouco experimento, eu digo que como unha especie de enredo, porque hai así, como, evidentemente hai poesía, non? Pero é a primeira vez que fago unha introducción de narrativa. O libro está dividido, digamos, que en 4 apartados principais, que todos te levan o título dos paxaros, os paxaros que peteiran na cabeza. Empeza así, a casa onde niñan os paxaros que peteiran na cabeza. Que guai. Nada, é como, eu digo que é un libro enredo, porque é un xogo, no que vai habendo un convite para o lector, para que se vaya introducindo na poesía, ou incluso xente que xa escribe poesía, pois que faga cousiñas, algún exercicio. Bueno, hai aí un exercicio como se se tratara casi pois, de veres estes do verán, que poñedes as queridas mestras. Sí, sí. Bueno, a verdade é que sí, a vena docente e que saiu sin querer, ou querendo, sin querer. Bueno, ten así algúns exercicios. Bueno, pero son lúdicos, creo eu, e dinámicos. Son xogos, ao fin e ao cabo son xogos, non? Ten tarxetas para recortar, ten un dado para construir en función deso. Ten un paxaro moi bonito, non? Ten paxaros moi bonitos. De feito, hai uns paxaros que debuxou a miña sobrinha Paula, que, bueno, este, por exemplo, é un... Que bonito colorío, non? Sí. E logo outros que aparecen en cor, entón, bueno, foi así, ilustrado entre as dúas. Que non se sabe se é un paxaro ou se é unha flor. Sí, sí, é un xogo aí. Bueno, que temos os poetas na cabeza, Roche, además de paxaros? Paxaros que peteiran na cabeza son ideas que teñen que sair e se non saen, pois escachan, pasalle como os ovos eclosionan, entón teñen que voar ceibes. Música pintora... Hai sempre a arte metida en ti, querida. Bueno, eu quixera, pero tampouco creo que sexa para tanto. A xente é moi exagerada. Non creo. Bueno, pois dinos algo para entrar nese teu libro. Anima a xente a que entre nel. Bueno, pois eu... Diagnóstico poético é unha maneira de diagnosticarnos para saber canta poesía levamos dentro, que eu creo que bastante, por eso ven aí os versos que levas dentro, porque ás veces temolos agochados e ao final están aí chamándonos á porta, non? De feito, teño unha compañeira de traballo que foi o maior presente que me puido dar, de cando leo o libro, dice, Roche, sabes que comecei a escribir outra vez porque facía cando era pequena? Entón, deso se trata, de deixarse voar, ser libres, que unha vez máis a poesía este próxima nos. Moitísimas gracias. A ti. Noraboa. Un placer.